Que tal, saúdos? Condenado a 23 anos de cadea o parricida de Muros que en abril de 2023 matou o seu pai cun machete na vivenda que compartían na parroquia de Esteiro. Ampliamos de contado xusto despois dos titulares. Últimas horas moi complicadas na nosa contorna polos incendios forestais. Rexistráronse lumes no Grove, no Esteiro de Moreiras, e na zona de Gontade, en Cuntis. Tamén houbo outro incendio entre Cambados e Vilanova. Calcinou este último 2 hectáreas entre os dous municipios e ameazou varias vivendas e empresas. A AMPA do Colexio da Lomba en Vilagarcía disposta a dar guerra tras a decisión da Consellería de Educación de eliminar unha das 3 liñas previstas para cuarto de infantil, tamén dunha praza de profesora desta etapa educativa. As nais e pais denuncian que se trata dun engano, xa que a medida tomase despois de pechar o prazo de matriculación. Insisten tamén en que eliminar unha das aulas suporía un importante golpe á calidade do ensino. As mostras de solidaridade con Venezuela continúan días despois da traxedia en Boiro. A comunidade venezolana está a realizar a través de Cáritas unha recollida de roupa, alimentos non perecedoiros, produtos de hixiene e medicamentos para facelo chegar o máis axiña posible ao país caribeño, para que piden a máxima colaboración. E durante toda esta fin de semana, Cambados convértese en punto de encontro de creadoras e emprendedoras en feminino. O Paseo da Calzada acolle ata este domingo unha nova edición da Feira Produtoras. Un total de 30 proxectos danse cita nesta iniciativa que trae á vila propostas de distintos sectores como roupa, artesanía ou alimentación. E Pontevedra propón a lectura para combater as altas temperaturas que se agardan esta fin de semana. Este venres comezou na Praza da Ferrería a 9ª edición da Festa dos Libros. Pola carpa pasarán máis dun 100 de autores, autoras e profesionais do sector editorial ata o vindeiro día 5, este domingo. Pois con todo isto comezamos. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. E arrancamos con esa condena ao parricida de Muros. Condenado a 23 anos de cadea o parricida de Muros que en abril de 2023 matou o seu pai cun machete na vivenda que compartían na parroquia de Esteiro. A Audiencia Provincial da Coruña, en conformidade co veredicto dictado polo Tribunal do Xurado, considera aprobada a leivosía e descarta que o acusado sufrise unha alteración das súas facultades mentais no momento en que aconteceron os feitos. A investigación descartou tamén a implicación de terceiras persoas ás que aludiu o acusado na súa defensa, relatando que uns descoñecidos accederan ao domicilio para agredir o seu pai, causándolle a morte. En consecuencia, o tribunal condena ao acusado como autor dun delito consumado de asasinato co agravante de parentesco. Ademais da pena de 23 anos de prisión, imponlle outros 5 de liberdade vixiada e o pago de 80.000 euros a favor da nai da víctima. A sentenza non é firme, pois cabe recurso ante o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Levamos 40 anos entrando na túa casa, instalando os teus soños e coñecendo o teu nome. Fomos a túa tenda de confianza con outros nomes e hoxe evolucionamos para darche moito máis. Agora somos Mi Electro, mesmo equipo, mesma confianza e a experiencia de sempre coa forza dos mellores. Ven a descubrir a tecnoloxía máis avanzada co trato de toda a vida. Os de sempre, agora máis fortes que nunca. Agardámoste. Bueno, últimas horas moi complicadas na nosa contorna polos incendios forestais. Rexistráronse lumes no Grove, no Esteiro de Moreiras e en Cuntis, onde corresponden estas imaxes que van ver facilitadas polo Concello. Neste caso, o foco situouse na zona de Gontade. Orixinouse contra as 8 da tarde deste xoves, quedando estabilizado de madrugada. Houbo tamén outro incendio entre Cambados e Vilanova. Neste caso, calcinou 2 hectáreas entre os dous municipios e a
ameazou varias vivendas e empresas. O incendio orixinouse en territorio vilanovés, pero propagouse cara a zona de Tragove, en Cambados. A intervención dos efectivos de emerxencia e a colaboración veciñal foi clave para salvar as propiedades. O alcalde cambadés agradece esa implicación da cidadanía. Samuel Lago fala dun incendio moi voraz avivado polo vento. Especialmente preocupados estábamos por unha vivenda de madeira, ademais, que quedou totalmente rodeada e gracias aos servicios de emerxencia, principalmente os servicios de emerxencias de Cambados, hai que dicilo e hai que atribuir o mérito porque foron os primeiros en chegar e con 2 furgóns, ademais, sin moita capacidade, pero si lograron frenar o avance do lume cara a esas vivendas e despois tamén a colaboración dos propios veciños que gracias a que esa casa tiña a piscina e unha cadea humana que se formou entre os veciños e na que participamos nós mesmos incluso con caldeiros e con capachos, lograron perimetrar a vivenda e evitar que ardese. Pois seguimos en Cambados. O Concello prepárase para a festa do Albariño tamén dende o punto de vista da seguridade. Este venres celebrouse a Xunta Local de Seguridade na que participou o subdelegado do Goberno na provincia e os distintos corpos para perfilar o dispositivo previsto para unhas datas nas que se agardan na vila unhas 200.000 persoas. No encontro tamén se repasaron outros datos relativos á seguridade na vila. Abel Osada, o subdelegado, apunta que Cambados é un municipio extremadamente seguro, destacando que o índice de criminalidade baixou nestes primeiros meses do ano. A seguridade é peza fundamental nun evento masivo como a Festa do Albariño, todo un desafío nunhas datas nas que se agarda o desembarco na vila dunhas 200.000 persoas. Para garantir o seu correcto funcionamento, este venres o Albariño centrou boa parte da Xunta Local de Seguridade celebrada no Concello. Dende logo consideramos que a reunión é moi positiva, dela sempre salen pois contactos e coordinacións que son fundamentales entre as distintas participantes e vai contribuir sin dúbida a que a Festa do Albariño, pois como leva sendo nos últimos anos, se son a festa que a pesar das grande afluencia que ten, que falamos de máis de 200.000 persoas acumuladas con picos que superan os 50.000, pois siga sendo unha festa dentro do que cabe segura e que todos os incidentes que se teñen producido non deixan de ser pois case que anecdóticos e leves, non? O alcalde salienta tamén a boa sintonía entre todos os actores implicados para garantir un Albariño seguro. Tamén o subdelegado do Goberno en Pontevedra destaca esa plena colaboración. Un protocolo de actuación pois moi engrasado e desde logo que eu creo que é o máis importante de plena colaboración e aí dentro pois visibilizaba que a propia Policía Local con emerxencias da Xunta, ca atención médica, os Sergas, en fin, que o propio hai un representante tamén da denominación de orixen. Na xuntanza aproveitouse para facer un repaso polos datos relativos á seguridade en Cambados. Losada fala dun concello extremadamente seguro, como acreditan os datos dos 5 primeiros meses do ano en comparación co mesmo período de 2025. A disminución destos 5 meses en relación aos do ano anterior foi dun 28%, unha cifra verdadeiramente moi reseñable. Outro dato que tamén quero reseñar son as infraccións contra o patrimonio, que son, bueno, pues roubos, etcétera, que crean pois unha certa intranquilidade, unha percepción de inseguridade, non? Pois neste caso a disminución ten sido do 30,88%. Ademais destes datos tamén destacan o de resolución de casos que se sitúa moi por riba da media. El índice de esclarecimiento del municipio de Cambados está en torno a un 63%, es decir, el 63% de todos los delitos que se cometen en este municipio se esclarece. La media Guardia Civil es un 40%, estamos hablando de que en este municipio estamos 20 puntos por encima de la media. En ese sentido, apuntan tamén dende a Garda Civil, a coordinación coa Policía Local é clave. O persoal de Valoriza, que se encarga da recollida de lixo para a mancomunidade do Salnés en Cambados, Vilanova e Meis, anuncia protestas na defensa dos seus dereitos laborais. Reclaman un novo convenio no que as melloras que se pacten sexan incorporadas ao prego de condicións do concurso de adxudicación do servizo. Denuncian que nestes momentos teñen uns salarios moi baixos. Nas vindeiras semanas, os traballadores de Valoriza que prestan o servizo da recollida do lixo para a mancomunidade do Salnés nos concellos de Cambados, Vilanova e Meis van escenificar nestes 3 municipios as súas demandas laborais. Van ser á rúa reclamando un novo convenio. Estamos negociando un convenio colectivo que rematou o 30 de abril deste ano. Tamén o 30 de abril deste ano rematou a concesión do servicio mancomunado da recollida de lixo dos concellos de Vilanova, Cambados e Meis, e coinciden os dous porque temos que recordar que no ano 2023 tamén tuvemos un problema
coa negociación do convenio, e de aquela o argumento que utilizaba a propia empresa Valoriza era que o contrato que tiñan non lles daba para dignificar os salarios, non? E para que iso non volva a pasar, exixen que as melloras que se pacten sexan incorporadas ao prego de condicións do concurso de adxudicación do servizo. Dende a CIGA lamentan que dende o organismo comarcal estean empregando os mesmos argumentos que nas negociacións de 2022. Nós o que queremos é chegar a un acordo con eles para que o convenio salga publicado nas condicións dos propios pregos do concurso e as empresas que opten sepan realmente cal é o coste salarial. Por lo tanto, é dicir, non ten sentido, están utilizando os mismos argumentos que fai 3 anos. Por lo tanto, eles mesmos se están delatando, non? Ademais de melloras salariais, reclaman máis persoal e tamén melloras nos horarios. Despois dos salarios, a ver, tamén queremos reivindicar un pouquiño tamén as vacacións, vale? As horas, os días que traballamos festivos, bueno, ter un pouquiño que nos dean tamén un pouco de margen aí. Aseguran que resulta imposible manter comunicación co presidente da Mancomunidade para acordar tan sequera unha data para reunirse e avanzan calendario de protestas. Vamos a empezar o luns día 13 diante do Concello de Meis, o mércores día 15 tamén diante do Concello de Cambados e o venres día 17 diante do Concello de Vilanova. Todas elas van a ser a 1 da tarde, coincidindo coa finalización do servicio. O seguinte paso, advirten, convocarán xornadas de folga entre o 24 de xullo e o 9 de agosto. Entre tanto, en Pontevedra xa está operativo o novo camión lavacontedores que se incorpora ao servizo de limpeza. Trátase dun vehículo coa tecnoloxía máis avanzada do sector que supón unha das novidades do novo contrato de xestión dos residuos. O equipo permite realizar un lavado automático integral dos colectores na súa propia localización. Colle o contedor, o lava, o volve a poñer no sitio, tarda uns minutos, vai deixar en perfecto estado o contenedor, de perfecto estado de limpeza. O uso vai ser de noite, vai ser de madrugada, porque, necesita certos tempos, non? Porque ten que ir un camión recollendo cada fracción e despois o camión de limpeza vai detrás. Entón, se fixera polo día, correríamos o risco de que algún veciño botase, entre que pasa o camión de recollida dos residuos e ven o de limpeza, que puidesen botar algunha bolsa de residuos. Coa posta en marcha deste camión lavacontedores, Pontevedra completa o despregamento de gran parte do parque móvil do novo servizo de limpeza e recollida de residuos. Recordemos que a frota está composta por vehículos sostibles de última xeración propulsados a gas e electricidade. Aínda queda pendente a posta en marcha de servizos como o punto limpo móvil, que comezará a funcionar este mes de xullo, ou as sillas emerxentes no casco histórico. Segundo Moreda, estas últimas implementaránse despois de que estea en marcha o servizo de recollida porta a porta de residuos da hostalería nesta zona da cidade. O concelleiro apuntou que o proceso avanza a un ritmo inferior ao previsto inicialmente. Cando estea en funcionamento este servizo, retiraránse os colectores actualmente instalados na zona monumental e serán sustituídos polas novas sillas emerxentes. A AMPA do Colexio Alomba en Vilagarcía disposta a dar guerra tras a decisión da Consellería de Educación de eliminar unha das 3 liñas previstas para cuarto de infantil, tamén dunha praza de profesora desta etapa educativa. As nais e pais denuncian que se trata dun engano, xa que a medida tomase despois de pechar o prazo de matriculación. Tamén insisten en que eliminar unha das aulas suporía un importante golpe á calidade do ensino. Este venres mantiveron un encontro coa dirección do centro. Ademais, están a buscar o apoio da Corporación Vilagarcía ás súas demandas. A comunidade educativa do Colexio Alomba rexeita de pleno a decisión da Consellería de Educación de eliminar unha das 3 aulas de cuarto de infantil e unha praza de profesora desta etapa. Seguimos reivindicando que non é necesario pechar esa aula, vai traer unhas consecuencias terribles a curto e a longo prazo. Pechar unha aula significa suprimir profesorado, tamén significa que o cálculo de profesorado especialista de apoio educativo
audición e linguaxe, pedagogía terapéutica tamén pode variar, tamén se poden suprimir, temos ese temor. Inspección Educativa trasladou esta decisión o pasado martes 30 de xuño. Hoxe o equipo directivo convocou as familias a unha reunión para explicar as consecuencias. Xefatura tamén lles reclama que sexan eles os que decidan cal das 3 liñas se vai suprimir, unha das 2 que hai na Lomba ou a terceira situada no anexo, algo ao que a dirección se nega. Para este edificio principal hai 18 alumnos matriculados que contan como 19 porque hai unha necesidade educativa especial, 8 matrículas solicitadas no edificio anexo. Entendemos que hai un agravio comparativo se pechan unha aula e unha queda con 19 e outra con 8. Entendemos que a solución lóxica sería 3 aulas e a maneira de facer que a educación si sexa de calidade. Para a AMPA, esta medida de educación é tamén un engano para as familias. Denuncian que escolleron matricular os seus fillos nun centro cunhas condicións que se están a mudar. Que decidiu matricularse neste centro, matriculouse en base a unhas condicións, a unha oferta. Ofertáronse 2 líneas educativas, un determinado profesorado, uns determinados servizos, unhas determinadas instalacións, e agora, unha vez pechado o período de matrículas, cámbianse a oferta. É un engano para estes pais e estas nais. E que ademais temen que a supresión desta aula sexa o inicio de máis recortes. Queren cambiar o catálogo para o ano que ven, onde agora nos deixan con 11 profesoras para 7 aulas, se pechan a línea educativa. Para o ano queren que sexan 9 profesoras para 7 aulas. Están ameazando con suprimir profesorado en educación infantil e eso nos próximos anos vaise trasladar tamén á educación primaria. Ademais desta reunión coa dirección do centro, a AMPA está a buscar o apoio dos partidos da Corporación Municipal en diferentes encontros. Pola súa banda, o Goberno local xa anunciou hoxe a convocatoria da Xunta de Voceiros para a semana que ven para planificar unha postura institucional contra esta decisión da Xunta e dar forma a unha moción que se levará ao vindeiro pleno. O Concello solicitará tamén unha reunión coa Xefatura Provincial de Educación. En a páxina política, Iván Puentes volverá a encabezar a candidatura do Partido Socialista á Alcaldía de Pontevedra nas eleccións de 2027. O actual secretario xeral e voceiro local foi proclamado de xeito unánime despois de que a súa fora a única candidatura rexistrada. Puentes asegura que se presenta coa ilusión de poder liderar o goberno pontevedrés nunhas eleccións que, di, chegan nun escenario profundamente aberto. Non houbo sorpresa e finalmente a de Iván Puentes foi a única candidatura presentada para encabezar a proposta do Partido Socialista para facerse coa Alcaldía de Pontevedra nas próximas eleccións do 2027. Unha cidade que adoramos a maioría de veciños e veciñas que vivimos nela, pero que somos quen e somos conscientes de que ten que afrontar retos como a vivenda, o emprego e, sobre todo, unha cidade máis verde, máis sostible, que loite mellor contra o cambio climático, que recupere os seus espazos naturais, en definitiva, unha cidade que todavía teña aínda máis calidade de vida da que ten neste momento. E para iso, como digo, o Partido Socialista é a única opción viable. O actual secretario xeral e portavoz local da formación presentou a súa candidatura esta mañá, arroupado polo Grupo Municipal Socialista. Puentes apuntou que o seu é un proxecto colectivo. Frente a un que todo siga igual, que representaría o Bloque Nacionalista Galego, e frente á única receta que lle ofrece aos pontevedreses e pontevedresas Rafa Domínguez, que é soñar con un imposible, que é traer a Pontevedra o lío de Madrid, traer a Pontevedra os pactos con Vox. A ciudadanía pontevedresa estou seguro que apostará por quen propón un cambio consentidiño, un cambio tranquilo e un cambio que sabe que vai preservar o moito bo que ten esta cidade, pero que tamén lle vai dar novas ideas, novas enerxías, novos impulsos. Pro socialista será a primeira vez que encabece unha candidatura despois de completar un mandato enteiro á fronte do Grupo Municipal. Unha vivencia que asegurou sírvelle para presentar un proxecto para a cidade baseado na experiencia. Non faremos unha repetición da campaña de hai 4 anos, cada campaña ten o seu momento, o momento da cidade neste momento non é o mesmo que o que había hai 4 anos, hai problemas que son máis graves que tiñamos cos que tiñamos antes, por exemplo a vivenda, por exemplo a falta de chan industrial que é ainda máis acuciante ou a necesidade de reverdecer eses espacios da cidade, non? Agora Iván Puentes asegura que asume esta nova etapa con responsabilidade e ilusión. Apuntou que as enquisas amosan unha evolución favorable ao PSOE e asegurou que o escenario político na cidade está máis aberto.
Un Partido Socialista alza que todas as enquisas sitúan xa neste momento no 20%, é o mellor resultado que o Partido Socialista tivo en Pontevedra nos últimos 20 anos e, por tanto, iniciamos este recorrido con todo o compromiso, con toda a responsabilidade e con toda a ilusión do mundo para poder liderar o próximo Goberno Municipal de Pontevedra se a ciudadanía así o decide. En canto á composición da listaxe electoral, adiantou que manterá como base o actual grupo municipal, aínda que recoñeceu que se incorporarán novos perfís para renovar o proxecto. E a volta da publicidade estaremos, por exemplo, na Feira Productoras de Cambados ou na Festa dos Libros de Pontevedra. Pois aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. O PSOE de Ribeira insta o goberno local a acometer os arranxos máis urxentes das deficiencias que presenta o Centro Social de Oleiros á espera de executar unha reforma integral desta instalación. Os socialistas denuncian que o inmoble se atopa moi deteriorado, tal e como recoñecían os propios membros do Grupo Popular que en setembro do ano pasado, cando se atopaban na oposición, presentaron unha proposta de mellora desta instalación. Ademais de cristais rotos e carpinterías danadas, o inmoble acumula lixo e maleza no exterior, ofrecendo unha clara imaxe de abandono. Ante esta situación, o voceiro socialista, Francisco Suárez Puerta, propón que o Concello incorpore unha partida específica para a reforma integral do Centro Social nos orzamentos de 2027, ou ben que se inclúa a actuación no próximo POS da Deputación da Coruña. E o Concello de Noia avanza na tramitación para dotar o municipio de solo industrial. O obxectivo é conseguir a ampliación do actual polígono con 150.000 metros cadrados adicionais que permitan o asentamento de novas industrias e o crecemento das xa asentadas no municipio. A creación de chan industrial é un dos principais obxectivos do equipo de goberno de Noia, que dende que colleu as rendas do Concello traballa man a man coa SEA para a ampliación do actual parque empresarial da Auga Levada. Por que está tocada a situación económica da estrutura económica de Noia? Principalmente porque hai un sector que nós non temos, que é o sector secundario, a industria non temos, porque non temos polígono, que é algo no que estamos traballando desde que chegamos. E posiblemente esta semana que ven vamos a ter unha noticia importante, de avanzar, pero é un proxecto que vai a levar anos, non é unha cousa que se poda facer un polígono industrial en un ano ou en dous, posiblemente leve 3 ou 4 anos. Aínda así, xa está bastante avanzada a tramitación para a creación de máis de 150.000 metros cadrados de superficie empresarial que suporían o pulo definitivo para o desenvolvemento industrial do municipio. O importante é ir dando pasos, estamos los dando, e se faría un polígono, ademais, como está previsto, de 150.000 metros cuadrados. É dicir, un polígono de verdad, serio, para que Noia empece a traballar nese campo do sector económico, digamos, que o sector secundario, que é a industria. Bueno, as mostras de solidaridade con Venezuela continúan días despois da traxedia. En Boiro, por exemplo, a comunidade venezolana está a realizar, a través de Cáritas, unha recollida de roupa, alimentos non perecedoiros, produtos de hixiene e medicamentos para facer chegar todo isto o máis axiña posible ao país caribeño. Piden a máxima colaboración da veciñanza. Boiro é un pobo solidario, demostrou non innumerables ocasións e agora volve a selo co pobo venezolano, cando máis o precisa, debido á magnitude da traxedia que asolou o país, deixando un gran número de vítimas mortais, feridos e innumerables estragos materiais, do que tenta recuperarse. Todavía hay personas que están atrapadas, hay muertos igualmente en la calle, se corre el rumor de que puede haber igualmente una pandemia por toda esta descomposición que hay de los cadáveres, o sea, no tienen igualmente posibilidad ellos de llegar a todos esos escombros porque en el país de verdad que no hay ni siquiera, ponte tú, un taladro o alguna forma, lo están haciendo con sus manos. Nada máis ter coñecemento do sucedido, un grupo de residentes venezolanos decidiu poñerse mans á obra e activar unha recollida de axuda humanitaria para enviar ao país. En poucos días, coa axuda de Cáritas, levan recollido unha gran cantidade de roupa, alimentos non perecedoiros, produtos de hixiene e medicamentos, que agora pretenden facer chegar o máis axiña posible ao país caribeño. Hacerles llegar a nuestros paisanos, a nuestra gente que está sufriendo allá por la tragedia, mira,
hacer algo, y hemos ido haciendo quizás horas, van unos, vienen otros, porque igual trabajamos, pero no hemos parado desde hace igual ya 3 días. Terminamos esta primera campaña el día de hoy a la noche, mañana logramos ir entonces a llevar todo esto a Teo, que hay allí una nave que está recogiendo y está organizando todo lo que son los envíos. Inició mínimamente el tema con el tema de la ropa, sobre todo para bebés y tallas muy pequeñitas, y a raíz de ahí la cosa se fue, intentando llegar un poquito más allá. Tamén poñen o máximo interese en que todo recadado chegue realmente a quen máis o precisa, poñendo a máxima seguridade na súa distribución. De hecho, las medidas que ellos creen, que consideran que son las más acertadas. Os enseñaban antes cómo es el ocultar códigos de barras, el escribir en todo lo que... Porque eso es el trabajo añadido, no es llegar y empaquetar, es llegar y cada uno de los productos que llegan aquí se está haciendo lo posible para marcarlos y que vayan escritos para que haya una posibilidad real de que una vez llegue allí sea entregado realmente como donativo. Apelan á colaboración cidadá para que na medida das súas posibilidades sigan realizando aportacións, polo menos ata que a situación humanitaria o requira. Y les pido a todos los que puedan ayudar desde el pueblo que estén para poder de alguna manera llegar, porque es un pueblo que no tiene nada, que no tiene insumos, no tiene cómo trabajar, o sea, no tiene de verdad alimentos, las medicinas, o sea, a nivel hospitalario estamos muy, muy mal. Entonces les pido de corazón a todos que los que puedan ayudar de alguna manera, pues acudan. Y que les toque de verdad, no sé, el corazón, porque somos un pueblo hermoso, un pueblo grande, gente buena. Cambiamos de asunto. 48 bandeiras que de calidade e de sostibilidade onde harán este verán nas praias e portos galegos. Este venres celebrouse o acto de entrega destes distintivos en Sanxenxo, segundo municipio con máis praias certificadas coa que, só por detrás de Marbella. Xunto co resto de establecementos e recursos certificados, este ano Galicia acada unha cifra récord con 429 certificacións, o que supón un 12% máis en relación ao ano pasado. Así mantén a súa posición como segunda comunidade en números absolutos de certificacións que de calidade con 321 e o terceiro posto en números absolutos en certificacións S de sostibilidade con 108 e ademais a comunidade con maior número de certificacións no sector de portos deportivos con 28 bandeiras, 16 de que de calidade e 12 de S de sostibilidade. Y hemos querido venir a Sanxenxo a hacer la entrega de banderas Q y S de sostenibilidad a playas y puertos, porque Sanxenxo es uno de los ayuntamientos que tradicionalmente más está apostando por la calidad de sus arenales y porque la Xunta de Galicia está colaborando con nosotros en obtener una certificación que, como dice la Unión Europea, es contra norma pública y con auditoría de tercera parte, es decir, con rigor absoluto. É moi importante apostar por la calidade e me gustaría, por eso animo a todos aqueles empresarios que se dedican ao turismo que aposten e que sigan facendo as cousas ben como fan agora, pero que teñan o seu distintivo, porque eso lle vai a dar a repercutir económicamente no futuro. Isto ven a poñer de manifesto a importancia que ten o sector da náutica en Galicia e a importancia que ten tamén para a Xunta de Galicia a través da Axencia a promoción deste sector como un dos que máis está facendo por a promoción exterior do noso territorio. O Museo do Gravado de Artes en Ribeira vestiuse de longo na celebración do seu 25 aniversario. O acto, celebrado este xoves á tarde, contou cunha ampla representación institucional co presidente da Xunta á cabeza. Alfonso Rueda destacou o papel deste centro como motor cultural e embaixador internacional de Galicia. Ao longo dos seus 25 anos de traxectoria, o Museo do Gravado de Artes tense consolidado como un referente internacional no mundo da arte, non só pola súa inxente colección de fondos, senón tamén pola xeración de propostas culturais de primeiro nivel. Así o destacou o presidente da Xunta no acto de celebración do 25 aniversario desenvolvido a pasada tarde. Son os primeiros 25 anos e o gallá que todos os que estemos aquí dentro de 25 anos o poidamos celebrar. É dicir que
pasaron 50 anos dunha historia que foi duro os primeiros 25, espero que os seguintes 25 un pouco menos, pero que se siga engrandecendo e fale ben de quen o fixeron posible. Ademais do máximo mandatario galego, o acto contou cunha ampla representación do mundo da cultura e institucional. Xunto coa alcaldesa de Ribeira, María San Pedro, e demais membros da corporación, participaron na celebración o conselleiro de Cultura, Xosé López, o portavoz do Goberno da Deputación da Coruña, Bernardo Fernández, o director do museo, Xoán Pastor Fernández, e o promotor e mecenas que impulsou a posta en marcha do museo, Javier Expósito. E ter aquí, nunha parroquia en Ribeira, nun concello da Coruña, nun lugar de Galicia, un museo que para si quererían lugares moito máis grandes, con moito máis renombre, insisto, con moita máis difusión instantánea, pero non a que queda para sempre, facelo aquí é moi de agradecer. Eu aquí veño a recoñecelo en nome da Xunta de Galicia. Afortunadamente temos xente moi xenerosa en Galicia, xente que cree que lle ten que dar a súa terra o que pensa que a súa terra lle deu. Probablemente estén devolvendo moito máis do que recibiron, pero en eso consiste a xenerosidade, en eso consiste os nomes que perduran. Por lo tanto, moitísimas gracias a Javier Expósito, gracias por deixarnos este legado. Esta institución custodia na actualidade máis de 45.000 gravados e unha biblioteca de 12.000 publicacións, cuxa protección especial está en proceso de tramitación por parte da Xunta. Durante esta fin de semana, Cambados convértese en punto de encontro de creadoras e emprendedoras en feminino. O Paseo da Calzada acolle ata este domingo unha nova edición da Feira Productoras. Un total de 30 proxectos danse cita nesta iniciativa que trae a vila propostas de distintos sectores como roupa, artesanía ou alimentación, todos cun nexo común. Detrás deles hai mulleres que buscan darlle visibilidade ao seu proxecto a través de propostas como esta. Ata este domingo, as protagonistas en Cambados van ser elas, mulleres que traen á vila a súa oferta de produtos. Trátase da cuarta edición da Feira Productoras en Feminino. En total, 30 proxectos para todos os gustos, onde poderemos atopar roupa e complementos, artesanía, curiosidades e alimentación. A verdade é que estas feiras feitas aquí co comercio local me parece super importante porque ao final estamos impulsando que a xente saia á rúa, merque os nosos produtos, vexa o que costa tamén producir cousas tan artesanais e que lles dé valor. Pareceme moi importante, o sea, ensinar o produto local que temos aquí porque non todo o mundo demostra. Eu, por exemplo, como vedes, vendo conservas, patés do producto propio galego. La verdad que estoy súper contenta. La verdad que la feria está súper chula. Mucho calor, pero bueno, no pasa nada. Y la verdad que se va a llevar lo mejor que se pueda todo el día y todo el fin de semana. A feira está organizada por En Feminino Producións. Este venres, na inauguración desta nova edición, destacaban a importancia de impulsar puntos de encontro pro talento feminino como este. Un espazo que serve para visibilizar a pé de rúa os seus proxectos e reivindicar o espazo que lle corresponde. Porque cando pensamos na nosa vida cotiá, nas relacións laborais, nas relacións da familia, nas relacións do sostemento, do cuidado dos nosos fillos e maiores, a muller está presente, pero sempre dende un ámbito un pouquiño máis atrás, un ámbito máis escondido, sempre entre bambalinas. Entón, con este tipo de actos pequenos e a nosa pequena aportación a centrar a muller no escenario. A feira conta co apoio do Concello de Cambados. A Concelleira de Igualdade destaca a importancia de crear espazos de encontro como esta feira para unir as forzas das mulleres emprendedoras da contorna. Saídes de ser casos illados nos vosos concellos, nas vosas vilas, a formar tecido económico. Un tecido económico que na Galiza sería imposible sin vos, mulleres emprendedoras, xa que vos aportades esa sostibilidade, esa creatividade, esa perspectiva de xénero, ese esforzo, ese risco, ese traballo que sin vos non sería posible. Na mesma liña, o alcalde Cambadés. É unha feira que ven a poñer en valor o traballo, o esforzo e, sobre todo, a valentía de todas aquelas mulleres que vos decidíxedes a emprender, sabendo o difícil que é emprender, a burocracia, as dificultades coas que nos atopamos todos para emprender,
incrementadas polo feito de ser muller. A feira arrancou ademais cunha actividade paralela, neste caso, primeiro cun show cooking da man do Obradoiro de Hostalería da Mancomunidade do Salnés. Ao longo da fin de semana tamén haberá outro tipo de propostas dinamizadoras, como un concurso inspirado no Trivial con preguntas sobre mulleres pioneiras do país. As mellores puntuacións marcharán cun lote de produtos elaborados polas expositoras da feira. Pontevedra propón a lectura para combater as altas temperaturas que se agardan esta fin de semana. Este venres comezou na Praza da Ferrería a 9ª edición da Festa dos Libros. Pola carpa pasarán máis dun cento de autores e autoras, tamén profesionais do sector editorial. Todo ata este vindeiro domingo. Un ano máis aquí participando, esperemos que se dé ben, que o calor nos deixe un pouco movernos. Bueno, a disfrutar, a sacar os libros á calle, a promocionar, un pouco de todo, infantil, logo pois Manuel Javois, Oruña, a ver, o que máis se move, xente que ven a firmar. Pedimos que a xente se anime a vir a mirar os libros, a ollalos, a disfrutar desta festa. Normalmente xa van varias edicións da Festa dos Libros, funciona maravillosamente ben en todos os sentidos. É un placer poder formar parte do grupo que formamos a Festa dos Libros. Esperemos que este ano non sexa distinto. Que espero que non bote a xente para atrás para vir a botar unha ollada, a ver todas as novidades de libros que saíron por estas datas. Nada, con moitas ganas, como todos os anos, decidimos apostar na Festa dos Libros por moita novela lixeira para que a xente se anime a outro tipo de literatura, xaponesa neste caso. Que a xente veña e que se empape destas ganas de literatura, de cultura que temos aquí os libreiros, con estas ilusións que temos e sobre todo que coñeza os libriños todos que temos de novidades, tanto adulto como infantil, e sobre todo que leve ese libro especial ou ese agasallo especial para os seus fogares e que o disfruten moito durante esta tempada tamén de verano. Nos sempre moi contentos de estar aquí Espacio Lector Nobel. A carpa do evento permanecerá aberta en horario de mañá e de tarde para acoller presentacións, mesas redondas, sinaturas de exemplares e propostas lúdicas destinadas a fomentar a lectura. Este ano a programación xira alrededor da memoria, a traxectoria e o legado literario e xornalístico de Begoña Caamaño, escritora que se lle dedicou neste 2026 o Día das Letras Galegas. Contacontos infantís e mesas de debate analizarán e homenaxearán a súa obra durante a fin de semana. Ademais, pasarán pola carpa escritores como Manuel Rivas, Manuel Javois, Manel Loureiro, Arantxa Portavales ou María Oruña, entre outros. O programa ábrese cada mañá con propostas pro público infantil e familiar e complétase con actividades paralelas como un roteiro literario, obradoiros de debuxo e sesións de observación solar. Completan esta Festa dos Libros os outros protagonistas, 13 librarías da cidade que están representadas cos seus postos baixo a carpa. O recinto estará aberto de 11 da mañá a 2 da tarde e de 6 a 10:30 da noite. O domingo vai pechar ás 10. Imos de novo ata Noia. A Asociación Taller Alecrín presentou para a tempada 26-27 unha ampla proposta de cursos formativos e actividades. O cartel arrancará a vindeira semana cos obradoiros de verán para persoas maiores que se desenvolverán entre o 6 e o 23 deste mes de xullo en varios concellos do Barbanza Santiago. A Asociación Taller Alecrín xa está plenamente inmersa na tempada 2026-2027, cun amplo programa de actividades que busca promover hábitos de vida saudables a través do deporte e da socialización que implica o baile. Entre a súa oferta formativa figuran os obradoiros regulares que se desenvolven durante todo o ano tanto na modalidade de line dance como de baile social para parellas. Como novidade destaca este ano a incorporación de 2 cursos de line dance deportivo. Obradoiros regulares de line dance para singles, de iniciación e perfeccionamento tamén, con ritmos clásicos, latinos e modernos. Como novidade, nesta tempada 26-27 presentaremos 2 cursos de line dance deportivo en Santiago e Ribeira, como unha nova modalidade de competición na nosa comunidade. Así mesmo, tamén desenvolveremos uns obradoiros monográficos de bachata e lindy hop que serán impartidos por mestres invitados seguindo a proposta que xa tivemos a pasada edición.
A marxe do aspecto estritamente formativo, a entidade desenvolverá moitas actividades durante todo o ano, como quedadas, colaboracións en concertos e outras citas festivas que permitirán sacar o baile á rúa e complementar outras programacións culturais. A Alecrín desenvolverá tamén unha importante labor de promoción con obradoiros puntuais en datas destacadas, colaboración con centros educativos a través do programa Xoga o Baile Deportivo e integración a través do baile na cita coa diversidade. Aquí tenemos proyectos como Xoga o Baile Deportivo para escolares que ya venimos desarrollando en Puebla o la cita con la diversidad que actualmente desenvolvemos en Ribeira en la colaboración de la Asociación Ámbar. Ademais, ao longo do mes de xullo, entre os 6 e o 23, terá lugar os obradoiros de verán para adultos. Cada xornada terá un obradoiro de line dance para singles de 8:30 a 9:30 e outro de baile social para parellas de 9:30 a 10:30, aos que poderá acceder calquera persoa interesada sen formación algunha. Serán de balde, aínda que é preciso realizar inscripción previa a través do teléfono 698 150 432. E xa comezaron as festas de verán de Boiro. Serán en total 6 días de celebracións con actividades do máis diverso para satisfacer todo tipo de demandas de todos os públicos, dos pequenos e dos maiores. A lectura do pregón na Praza do Concello este ano a cargo dunha representación dos comercios tradicionais, a quen o Concello rendeu homenaxe, destacando a súa importancia no desenvolvemento do municipio. Poñía o punto de inicio a 6 días de troula, cun cartel amplo e variado, adaptado aos gustos das distintas idades. Un dos pratos fortes da programación volverán a ser as actuacións musicais, co tributo a Julio Iglesias, a Banda de Ayer, Novelouro, Panorama e París de Noia. Dende o Concello agardan a que sexan unhas festas ao gusto de todos, convidando a pequenos e maiores e tamén a forasteiros a disfrutar destes festexos, cos que se abre o calendario festivo na comarca do Barbanza. Dende o Concello e do Departamento de Cultura, pois invitar a todos os veciños e as veciñas de Boiro e os da contorna do noso municipio que se trasladen a Boiro a disfrutar das nosas festas, da nosa xente, da nosa gastronomía e, bueno, e do bo facer que temos aquí en Boiro, non? Eu creo que temos un cartel moi interesante e bueno, dende aquí invitar a toda a xente que se desplace este fin de semana e a próxima semana a Boiro a disfrutar das festas. Pois así, coas festas de verán de Boiro marchamos. A actualidade, xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí, pasen bo fin de semana.